Os Reis Magos iniciaron a súa visita á comarca chantadina o pasado domingo en Taboada. Diante da Casa do Concello agardábanos deceas de nenos que seguiron o seu percorrido polas rúas da vila. Os Magos de Oriente escolleron para a súa cabalgata unha calesa guiada por un cabalo. Durante o seu paseo repartiron caramelos e ilusión entre os veciños.